Os vehículos que entren sen autorización ao Centro Histórico de Ourense serán multados automáticamente. É o novo sistema de control e videovigilancia que acaba de poñer en marcha o goberno local, 6 anos despois de inactivar os pivotes que regulaban o acceso á zona monumental. Dende hoxe, as 17 cámaras de control de acceso ao Centro Histórico de Ourense multan automáticamente cun software de detención de matrículas a todos os vehículos non autorizados. Es bueno que sea controlable, ¿no? Que sea una multa, pues bueno, mira, la reviso. Entré por una situación de emergencia o no, es un tema complicado. Para o do paseo pode porque vive aquí. Claro. Pero a zona bella dixerme que non podía, claro. Eu penso que tamén é moito para recaudar, Eu penso que algo é para recaudar. Eu xa por o casco antigo non andaba, xa para empezar por aí. Nosotros tenemos que venir a descargar aí con un camión e ir a pasar a ver si tenemos que pedir autorización para meterlo ou non. Moitas dúbidas e confusión neste primeiro día de sancións. Transportistas e repartidores teñen pola mañá e pola tarde unhas horas para a carga-descarga, pero queixanse non son dabondo. Nada, me toca salir y así reparto a carretilla, con carrito. Me parece fatal, porque nos toca correr, es muy rápido. Que acá los locales abren a las 10 y media, entonces tenemos un lapso de 1 hora y para correr, entonces no tiene sentido. No nos da el tiempo para hacer recogidas, para repartir tampoco, entonces tenemos que a lo mejor aparcar fuera para entrar el casco viejo y traer bultos pesados, a lo mejor de 30 kilos, es un desmadre al final. A medida, segundo o Concello de Ourense, busca reducir o fluxo de coches na zona monumental para preservala e garantir a seguridade dos peóns. E a min pareceme ben porque eu precisamente vivo no casco histórico, entón sí que agradezo moito que poidas ir tranquila paseando e que non haxa tanto tráfico rodado. Hai que pôr as cousas na balanza para saber que é o mellor. Pero bueno, en principio o casco vello, pois para que non, o que non vive aí o que non vai de reparto, pois hasta casi me parece ben, porque é unha zona moi bonita tamén para pasear. Pode solicitarse unha autorización de acceso temporal para situacións excepcionais e o goberno local lembra a residentes e comerciantes que para non recibir unha multa deben ter o permiso en vigor. Unha restricción máis para o tráfico rodado no casco vello non é nada novo, porque antes tiñamos a accesibilidade a través dos volardos. No casco vello xa estaba moi intrincado que a xente non entraba no coche. O que hai que facer son parques disuasorios, eso está clarísimo. Hai un déficit de plazas de aparcamento. Este novo sistema de control de acceso á zona antiga entra dentro dunha remodelación da mobilidade na cidade de Ourense, que incluiu tamén a eliminación da hora e a partir do 1 de xullo multas a accesos non permitidos á zona de baixas emisións.